Bueno, pues boas tardes. Iniciamos esta segunda parte desta xornada de reflexión en torno á problemática dos espacios culturais en Galicia. E, bueno, pues evidentemente, tras as interesantes aportacións desta mañán, de as reflexións, digamos, a panorámica interesante, un pouco desacougante, non? Da que nos falou Ramón e tamén das aportacións na mesa redonda tanto de Aurelia como de Mónica e Silvia. Pois toca agora, nesta tarde, nesta segunda parte da xornada, de falar de propostas de solucións, non? De falar, digamos, de estrategias de futuro. De posibles saídas nos tempos que estamos a vivir, tempos que non sei se teremos que acabar falando tamén dunha reconversión de espacios e infraestructuras culturais aquí en Galicia e, por suposto, quizáis de unha adaptación a unas circunstancias moi pouco favorables para a cultura, non? Esta mañán, unha das persoas do público, Santiago Olmo, director do CEGAC, falaba da falta de centralidade da cultura, non? En estes momentos, digamos, da falta de interés do feito cultural. A mí pareceume unha das frases realmente que podía definir moitas das cousas que se falaron esta mañán, non? Bueno, para eso, para falar destas estrategias de futuro, bueno, invitamos, creo que Antón Patiño, que é unha persoa, bueno, evidentemente de sobra coñecida por todos, unha persoa non só como creador plástico, como unha das almas do colectivo Atlántica, digamos, desa referencia na renovación de artes plásticas na Galicia da contemporaneidade, sino tamén como pensador, como crítico, pero, sobre todo, penso que como Antón é un moi atento espectador e actor aos problemática da arte tanto en Galicia como fora de Galicia, non? Antón, bueno, tiene un amplísimo currículum, bueno, realizou moitas exposicións individuais en diferentes galerías e museos de Ámsterdam, Estocolmo, Nova York, París, Burdeos. Ten obra en coleccións de centros tan prestixiosos como o Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía, o CEGAC, o MEIAC, o MACBA. Autor de libros como Xeometría líquida, Mapa ingrávido, de poesía titulados Océano e silencio e Teoría da risa, e tamén autor de múltiples publicacións sobre Raimundo Patiño, Uxío Noveneira, Urbano Lugrís, unha exposición que comisariamos conxuntamente no ano 1997, Lois Pereiro, e entre as últimas aportacións están as publicacións Escritos dun sonámbulo, Libro dos lugares e Manifiesto de la mirada en Forcola Edicións. Bueno, para mí, creo que para o Consello da Cultura Galega, un placer terte aquí, Antón, e estamos seguros que vas a aportarnos moita luz nestas estrategias do futuro cultural deste país, non? Despois, unha vez que Antón remate a súa ponencia, haberá unha mesa redonda, moderada tamén con Antón, na que, bueno, pues estará a participar Antón Anxo Lorenzo, Luis Sirvén e Manuel Vilariño. Bueno, moitas gracias e tes a palabra, Antón. Grazas, Rosario. Non sei se escoita ben, sí. Pois, bueno, pois encantado de estar con vos aquí no Consello da Cultura Galega. Eu penso que o Consello da Cultura Galega é un espazo que sempre cumpriu a súa función, en realidad, de sismógrafo, de termómetro, non? Hoxe, no estado de shock no que nos atopamos a escena, o mundo da arte en Galicia, das artes visuais en Galicia, realmente estas xornadas plantexadas con certa urxencia son importantes, son significativas, non? Aquí teño o informe, o pequeno informe que se fixo antes do libro grande no ano 93, cando a posta en marcha o CEGAC. Logo recordo tamén no ano 2000 de estar aquí con algún compañero que estase por aquí, as xornadas que celebraban os 10 anos de museo en Galicia. E agora temos
temos a cara nosa este emblema que é ben expresivo, ese A revirado no medio dunha chuvia que semella casi unha especie de treboada perfecta, non? Arredor do desmantelamento da infraestructura artística en Galicia. Entón, falaba Rosario Sarmiento de reconversión, tal vez o que temos que falar é de reinvención dunha infraestructura que, por outro lado, tal como salientaba Manolo Vilariño despois de escoitar as intervencións da mañá, é un mapa inzado, ateigado de referentes, non? Uns máis significativos, máis importantes, outros máis modestos, pero que todos contribuyen a xerar un urdido bastante frágil, pero poderoso polo que ten de extensión ao longo do territorio galego. Eu, nun principio de primeiras, pensei que, alén da desfeita, podía ser o enunciado máis alá, alén da desfeita, non máis alá desta desfeita onde todo figura esfarelar e desintegrarse diante nosa como por momentos, a pregunta sería: pode sobrevivir o ecosistema artístico galego? Esa sería un pouco a pregunta que de algún xeito lanzamos despois de ver todas esas novas dramáticas, eses desaxustes, esas disfuncións que efectivamente dun xeito xenérico reflicten a perda de centralidade do eido cultural e artístico. Entón, esa secuencia dramática que ven da situación do Marco de Vigo que leva moitos anos anunciando, digamos, esta deriva, non? Recordo un artigo de Din Matamoro que decía unha nube negra sobre o Marco, se ha publicado hai 5 ou 6 anos, non? Eu tamén publiquei algún artigo pedindo Vigo precisa o seu marco, pedindo orzamentos para cando había problemas ca Diputación de Pontevedra con relación ao Museo de Vigo, non? Entón, con relación á situación do marco, sabemos como máis ou menos todos estáis informados de como foi o proceso. Houbo unha posición moi firme, penso, da escena artística galega de rexeitamento desa deriva, desa perda, porque dende a alcaldía o que se viña a decir que non precisaba a dirección, non? Que o Marco de Vigo que non precisaba a figura do director. Unha vez que se pecha o ciclo do director anterior, o que viñan a decir é que eso podía funcionar con unha especie de piloto automático institucional sen dirección, non? A resposta foi firme, e penso que houve unha solidaridade grande do sector, e a prova está que a plataforma cívica Marco Asinón está formada a partir do rexeitamento de 18 dos 20 artistas invitados a unha mostra nunhas situacións anómalas, non? Recibimos unha invitación para unha mostra individual con catálogo, que sería como unha programación durante varios anos deste espazo sen dirección. O sea, que era por esa razón non pudemos aceptar aquela oferta e a partir das loitas anteriores, da posición tamén moi firme da Asociación de Amigos do Marco, pois conseguiuse tal vez frear esa deriva pensando no factor nesa xanela, nesa pequena xanela de esperanza que se abre agora coa convocatoria de cara a escoller a dirección do centro, non? Entón, aí eu penso que houbo unha certa victoria por parte do sector e que amosa tamén que o posicionamento colectivo e o poder que ten o noso mundo, cando estamos xuntos, pois pode ter unha incidencia, digamos, e un peso, podemos decir, político, un peso social, non? O que non quere decir que non haxa tamén aspectos criticables, digamos, dende o espazo da arte contemporánea. Pola mañá falábase dos atrancos de comunicación, non? Penso que eso sí que é unha asignatura pendiente a de establecer que a sociedade unha relación doutro xeito, e para eso precisamos, efectivamente, esta infraestructura que hoxe en día
parece posta en cuestión, non? As novas alarmistas con relación ao marco súmanse ese shock tamén que produce o MAC, o MACUF, o vello MACUF. O MAC na Coruña pois representou aos poucos un proxecto que foi medrando en consistencia, medrando en sustancia e cubrindo determinados valeiros e cunhas políticas bastante eficaces tamén. Aí, nese sentido, sí que quero recordar tamén a Luis Caruncho, porque ás veces falamos de infraestructuras e de espazos e de como se xurdiran sin ningún tipo de apoio ou de concepto previo, non? E o amor, o agarimo que desenvolveu sempre con relación ás artes visuais este pintor e animador cultural, pois fixo que aos poucos houbera unha transformación positiva do que era a Bienal de Fenosa, logo dai saíu o MACUF, como a concepción xa estable, logo veñen obradoiros, ata chegar á realidade que agora desapareceu de súpeto, que é esa non do MAC. Non? Entón, por exemplo, por pensar en aspectos positivos, tal como salientaba Rosario, posibles saídas a esa situación. Pois no caso do marco, evidentemente, agora aparece un factor novo aí, que imos ver as expectativas que pode xerar, sobre todo se hai autonomía, porque claro, o que vemos na cidade de Vigo é unha dinámica populista. Nese sentido, José Manuel Costa, o gran crítico musical e crítico de artes plásticas, que morreu hai pouco, fixe un diagnóstico tremendo, casi como un artigo de Novo Periodismo, onde define o que está acontecendo en Vigo como unha situación case esperpéntica, non? Onde a deriva populista realmente vai barrendo e a sociedade espectáculo consúmase casi cara a un mundo kitsch difícil de imaginar hai pouco tempo. Non? En Vigo ábrese esa esperanza de que se realmente a dirección do marco ten autonomía e posibilidade de facer o seu labor. E no caso do MAC, que para mí serían dous casos moi importantes, dous dos grandes referentes da arte contemporánea en Galicia, no caso do MAC figura dende fora, e supoño que despois no debate Anxo Lorenzo falar algo desto, supoño, porque na prensa xa saiu a posibilidade dunha transición fundación pública, unha fundación entre distintas soportes, digamos, públicos, ou ben a figura dun consorcio, un consorcio estable, non? Un consorcio non de carácter efémero, sino un consorcio que teña un carácter máis estable. Dese xeito, esas pezas da colección e, sobre todo, esa vitalidade cultural que desenvolvía na área da Coruña, pois seguiría manténdose, non? De algún xeito aí, pois Deputación, Concello, Ministerio de Cultura, Xunta, non sei, eses serían os axentes que terían que intervir con carácter de urxencia para evitar ese baleiro que de algún xeito incrementaría ese desacougo, ese estado de desacougo que estamos a falar, que está relacionado evidentemente ca crise, con cambios de paradigma, ca variación nas empresas da responsabilidade social corporativa que deriva cara a outras manifestacións de solidaridade e parece como que desprazan o eido cultural ou artístico cara a ningures, non? Entón, esa situación de abraio é moi forte. Tamén o que constatamos aquí con esta perda de poder económico de Galicia con relación a Fenosa, sin entrar moito nesas, o que en última instancia vai a definir unha perda de poder simbólico, de poder cultural, o imaginario colectivo, o imaginario dun pobo está moi vinculado a eses factores de desenvolvemento económico e cultural, non? Entón, unha vez que fallan aí as cousas nese entrelazamento, nese urdido, aparecen estas disfuncións, non? Por iso compre exixir ás administracións, e no caso da Coruña, no MAC,
tomen partido axiña de cara a reverter esa situación, que, por outro lado, eu entendo que non ten por que ser complicada, non? E, sobre todo, porque xa dende o punto de vista da colección e da empresa, da nova empresa, digamos, que cambiou agora o nome de gas natural a Naturgy, non? Naturgy, pois hai unha vontade dun certo diálogo, supoño que haberá uns prazos e tal, e realmente non estamos falando de cuartos, porque se unha cousa quedou claro hoxe pola mañá nas intervencións moi lúcidas e moi cheiñas de estatísticas e o aporte da cultura galega ao PIB e o investimento tan baixos nos orzamentos que hai, non? Hai esas cifras que anunciou pola mañá, vamos, que describiu pola mañá Ramón Rozas, son ben expresivas de que non é unha cuestión económica, é unha cuestión de tipo político, non? Entón, se nós imos fora do mundo da arte e pensamos no escenario de privatizacións, a privatización da cultura sería case a consecuencia lóxica dun mundo onde as asimetrías e as desigualdades sociais son crecentes e casi poderíamos decir que programáticas, non? Entón, aí compre que a arte contemporánea, a arte, forme unha amálgama poderosa coa cultura e co ensino, coa educación, non? Entón, por que falo así de arte e cultura? Porque, por exemplo, no noso país vemos como Galicia, vamos, sempre pensei que tiña que dar como un pouco salto dende o século XIX ao século XX ou XXI, non? No sentido de que o imaginario noso está moi relacionado coa épica literaria, non? Pero unha épica literaria casi de bardos do XIX, non? Entón, eso, por suposto, que non é, o sistema literario galego é moito máis amplio que eso, pero é como se quedara no subconsciente colectivo ese peso do literario, tal vez pola necesidade que temos de defender a nosa lingua, non? E, en cambio, a teoría da imaxe, a cultura visual, a cultura contemporánea, é como se tuviéramos que dar un esforzo para facer un esforzo grande para colectivamente avanzar cara ao mundo da civilización, da imaxe e ao mundo da modernidade, non? E isto é rechamante tendo en conta que dous dos grandes líderes do galeguismo foron Castelao e Luis Seoane. Castelao, de acordo que pode haber aí posicionamentos máis refractarios con relación á vanguarda, pero o caso de Luis Seoane é un home que, como Vicente Risco, no momento, incorporou toda a vanguarda a Galicia, non? Entón, que sucede con relación, como vexo eu, as eivas tamén en xeral dos centros de arte que tenían que potenciar aínda máis o espazo dos obradoiros de nenos, do equipo didáctico, da pedagogía, dos cursos, do debate, das publicacións, dos ensaios. Todo eso é central porque a xente, senón o público en xeral, mesmo interesado pola cultura, non ten claves ou non ter coñecemento das vanguardas históricas, por exemplo, dificilmente pode entender ou non mostrar, digamos, unha certa perplexidade fronte a propostas innovadoras da arte máis actual, non? Entón, aí compre evitar eses saltos e pensar que temos que avanzar colectivamente, non pensar só no noso grupo de amigos, no noso entorno, senón pensar na cultura nese sentido democrático, sobre todo neste momento onde vemos claramente como o modelo da cultura vinculado á liberdade, ao pensamento, fica de algún xeito anestesiado, non? Todo queda como nas mans do mercado, o mercado tamén ten que dirimir estas cuestións alrededor dos valores culturais, non? Durante anos non foi así, durante décadas. Eu recordo, pois eso, na década dos 70, nos 80, e tamén podemos asexar como nun certo xeito importamos un modelo cultural que viña de Francia, de André Malraux, de Jacques Lange, o sea, ese modelo onde a cultura é central para unha sociedade, para configurar o Estado de Dereito e para configurar unha sociedade moderna onde o acceso á cultura e á educación pertence a todos, non? Eu penso nese sentido que cando se fala
tanto e con razón de sanidade, de ensino, nós temos que falar de dereitos culturais e de dereitos de acceso de todo o mundo á cultura. E no eido contemporáneo, máis, porque ademais vemos que gran parte da incerteza, das respostas equivocadas, a complexidade do mundo actual, ese mundo líquido que falaba Bauman, ou esa desaparición do espazo público, do espazo político, que profetizou Baudrillard, pois, evidentemente, alguén que está receptivo a eses discursos ou que ten unha oportunidade digamos, de ver experiencias que poñen en cuestión as ideas dominantes, pois ten como antídoto, ten un certo antídoto, vamos, ten unha posibilidade de defensa, digamos, non? Como podemos recuperar esa vitalidade dos espazos artísticos en Galicia, non? Non é tanto xa de crear novos espazos, sino de darle un impulso mesmo entre nós, non? De contaxiarnos dun certo do factor esperanza, non? Iso que decía Ernest Bloch na Utopía, ese factor esperanza, non? Que durante moitas décadas foi decisivo, non? Se agora botamos a vista atrás, realmente a escena dos anos 60, 70, 80 era unha escena en canto a infraestructura do que nos convoca hoxe aquí de espazos de arte moi limitada. Hubo que inventar espazos que eu penso que agora tamén. Agora correspondería a reinvención deses espazos, sobre todo unha profesionalidade grande no sentido de que cada un no campo que lle corresponde faga esa militancia, digamos, a favor da cultura e da arte e polo que representa socialmente, porque é evidente que cultura e arte son elementos simbólicos de cohesión social. O individualismo, ese virus inoculado no corpo social hoxe, vai diminuindo ese potencial comunitario e de cooperativa, de apoio mutuo, non? Silvia esta mañá tamén falaba deso, eu penso que é central. É central o ensino, non? Hai que frenar a involución democrática e isto, o eido noso, non é máis que un fractal, digamos, desa regresión brutal que estamos vivindo, non? Con relación aos espazos, eu sí que faría como se fixo pola mañá moi polo miúdo o reconto casi xeográfico, non? De feito, fixemos a descoberta, por exemplo, en Lugo non sabía que había tantos espazos dedicados ás artes na cidade de Lugo, non? Pensaría tamén en vilas, non? Que é unha cousa que tal vez hoxe non se mencionou pola mañá, como este verán mesmo, pois en Cambados poden ver Pazo Torrado, pois unhas actividades ali, e o que é un esbozo dunha programación que a unha escala de vila interesante, non? Penso que esa aportación de propostas modestas, mesmo que podemos facer nós, porque é outra cousa tamén que eu vexo claro ás veces que temos que pedir, exigir ás institucións, pero tamén nós, na medida das nosas posibilidades, tamén podemos contribuir ao desenvolvemento e difusión da arte contemporánea. Por exemplo, estudos abertos. Non hai nada máis sinxelo, bueno, representa tal vez un pequeno esforzo para os artistas afeitos a estar na soidade do taller, pero esa rede de obradoiros intercomunicados onde a xente pode entrar aí un día tal, pois esa política de portas abertas que de algún xeito teñen que facer as institucións, pero claro, a xente non é consciente de que hai un museo gratis, o sea, non reparan nese, o sea, hai que facer así continuamente ese exercicio de comunicación. Para mí a comunicación é clave neste eido e noutros, pero penso que aquí nós temos que comunicar mellor, non? Entón, toda esa arañeira de espazos que agora empezamos aquí dende a Torrente, Granel, eu que sei, hai un urdido tremendo. Que sucede? Tamén é certo. Os orzamentos son raquíticos. O esmorecer dos presupostos é gravísimo. Reflicte case como un deixar caer a cultura, non? E a arte. Entón, eso sí que hai que rachar. Quer dizer, teríamos que ser moi exigentes no tema do MAC de cara a conseguir esa fundación ou consorcio estável. E con relación aos museos, o que non pode ser é que nós aportemos os recursos colectivos como si queredes xa como pequeno lobby, non? Porque penso que sí que teríamos que ter tamén unha resposta solidaria colectiva como teñen outros sectores, como pode ter o sector do tornillo ou das rodas de accesorias do coche de aceite. Hai que pelexear, digamos, polo que corresponde, non? Temos que pedir para os museos uns presupostos dignos.
o equipamento humano que pola mañá tamén falábase da situación de precariedade, teñen que ter os mellores profesionais, hai que loitar contra a burocratización, a sociedade administrada é o contrario da liberdade, tal como decían Adorno e Horkheimer. Entón, hai que ter, hai que xerar un estado de opinión alternativo á lógica, digamos, económica, que sería a única que en última instancia define as nosas coordenadas vitais, e aí sí que temos que ter moi claro o sentido político, digamos, da nosa actividade. A arte é un feito social, e esa dimensión social, ese retorno, digamos, que dende a soedade do gabinete do escritor, do poeta, do científico, é un retorno cara á sociedade e desde logo, a sociedade ten que tamén recompensar eses esforzos. Non pode ser, por exemplo, que uns premios artísticos non teñan recompensa económica. Eso non é de recibo. Quer dizer, non pasa en Inglaterra, non pasa en Madrid, non pasa en Barcelona, non pasa en ningures. Non? Quer dizer, porque se ti asignas 0 euros de recompensa ao premio que levou, por exemplo, Berta Cáccamo, pois non é como unha sanción, eu que sei, pois absurda, no contexto precisamente dese economicismo deprimado. Non é, como podes imaginar, non é unha cuestión económica, senón de valoración simbólica. Ese premio deixa, parece como que se está otorgando un premio simbólico, pero como para un sector social que non precisa, non sei, vivir realmente. Non? O imaginado simbólico e o espazo económico, tal como están relacionados, é a perda de peso económico dunha comunidade, ten ipso facto, digamos, esa correlación. Do mesmo xeito que en Estados Unidos, pois que a valoración de determinados artistas, ou en China, pois, lóxicamente, ese refrendo económico dun país potente, pois contribuye a potenciar esa paisaxe, digamos, cultural, non? O CEGAC é unha institución central. A verdad é que o labor do CEGAC ao longo de todos estes anos, que a secuencia de artistas internacionais, artistas nosos, é enorme, enorme. Quer dizer, se agora tiveramos que facer, entre todos nós, un listado das exposicións memoráveis que recordáis, quedaríamos, vamos, sería como unha inxección de autoestima ou de optimismo, se queredes, non? Por aquí pasaron algúns dos mellores artistas e houve exposicións magníficas. Pois Anthony Gorley, Rebecca Horn, Darío Villalba, Tono Carbajo, Eva Loz, Laseiro, Seoane Datas, Boltanski, que tamén foi no espazo paralelo, bueno, son Adolfo Schlosser, Ernesto Neto, Vito Aconchi, é dicir, igual que agora podemos facer esta ladaíña, poderíamos estar o resto da tarde dando nomes de exposicións potentísimas, de autores como Novoa, de autores galegos, efectivamente, faltan algúns nomes. Ou ben, eu que sei, agora, por exemplo, Grandío, aparte que non é exposición cega, pero sí que houve unha mostra Grandío no Museo do Pobo Galego. Entón, interesante, o Lugrís, que fixéramos con Rosario Solamente máis eu, foi no Auditorio de Galicia, igual que a mostra dedicada ao meu curmán Raimundo. Non? Entón, que sucede? Que cando eso funciona, todo, iso é un ecosistema vivo, orgánico, como ten que ser. É dicir, que cada un cumple a súa función. O problema é cando falla por arriba, por abaixo, pola esquina, polo norte, polo sur, polo este, porque hai unha incompatibilidade do tardo capitalismo coas prácticas artísticas e culturais. Non? Porque en último extremo hai unha incompatibilidade coa vida humana no planeta. Non? Entón, é un tema que ten que ver coa biodiversidade, e a cultura non é máis que un espazo importante, porque para nós é moi decisivo, pero desa situación, ¿no? E con relación ao marco, sí que houve tamén exposicións, pois recordo tamén unha chea de exposicións significativas, aínda que centradas en exposicións de tese e exposicións, digamos, colectivas, non? Que
tal vez é máis, ás veces eso produce como unha certa monotonía, non? Porque unha colectiva de artistas franceses, austríacos, recordas algún traballo de interés, pero non ten a mesma forza. Eu tampouco nunca entendín ben porque esa posiblemente era por unha complementaridade e para non competir. No aspecto tamén de espazos novos e a unha escala distinta e cun proxecto transversal, en Santiago indudablemente temos o traballo de David Barro e do equipo de David Barro en Didac. Non? En Pontevedra falábase pola mañá da Fundación RAC, non? De Carlos Rosón, e penso agora tamén de primeiras nese traballo que están comenzando a facer de aí un tempo Nemonón, Espazo Nemonón, tamén alternativo, cunha búsqueda de esculcas sensoriais alrededor de diferentes aspectos da cultura. E son interesantes, igual que esa mestura de aquí en Santiago con deseño, arte, exposicións, como se pode decir, bastante sorprendentes e heteroxéneas, digamos, non? Outros espazos, como pode ser a Cidade de Cultura, a mí escápanseme un pouco porque é como se fose, como se tuviera un hándicap de partida, non? Aí non temos o activo dun gran edificio como no CEGAC, non? Temos un edificio complexo, limitado. Si nace como réplica ao Museo de Bilbao, eu veño de ver a mostra de Giacometti e o que temos aí, como sabedes todos, uns espazos estupendos no interior. Non se precisa improvisar uns espazos expositivos dentro da arquitectura, porque a propia arquitectura está pensada para unha dobre función, se queredes, non? Respostar a fotoxenia ou a imaxe a imaxe do espectacular, digamos, do que amosa o seu exterior dun xeito moi exuberante, non? E moi sorprendente, con originalidade, pero logo, por dentro, temos uns espazos e unha política museística de altura e con exposicións moi boas. Ademais de ter o intangible simbólico de marca, que, lóxicamente, aquí non existe, non? Entón, pareceme difícil os esforzos económicos que se fan aí, que poden ter, se cada para algúns proxectos, pero a mí pareceme moi difícil porque sempre hai que loitar contra unha arquitectura un pouco egocéntrica, non? E como se a arquitectura, no caso de Gaiás, estuviera a celebrarse a sí mesmo en cada recuncho, non? Pero como se expulsara ou non tivera en conta os contidos, non? Non hai receitas máxicas, evidentemente, non hai receitas para sair desta crise provocada por factores distintos pero que conversen. Temos unha infraestructura que é bastante potente e temos eses alicerces simbólicos alrededor deses espazos de referencia. Para min sería eso, CEGAC, Marco, MAC, por iso compre recuperar na Coruña. E logo a necesidade de potenciar o concepto de cidade creativa, ten que incidir o museo na cidade, vitalizar todo ese espazo de novas tendencias, de deseño, de novos profesionais, hai que fixar, digamos, a mocedade ao concepto de cidade creativa con proximidade. Non se precisa ou podes viaxear polo mundo adiante, pero non tes necesariamente que sair fora, porque podes ter nunha cidade a escala humana todos os referentes digamos, desa complementariedade activa entre todos eses factores. Non? Hai déficit de comunicación, pola mañá tamén falouse algo, ainda que pouco, porque eu botaba en falta, nos suplementos culturais, na prensa. Que sucede? A prensa tamén está, porque cada sector está a sofrir a treboada perfecta riba das súas cabezas, non? Entón, pero a prensa e os suplementos tiveron importancia. O ensayo, tan difícil oído do ensayo en Galicia, agora, por exemplo, hai unha boa nova que esa iniciativa do CEGAC máis Galaxia en coedición
unha convocatoria que se fixo agora por vez primeira e que, bueno, aos poucos, pois representa un pequeno aporte a que alguén no eido teórico teña unha pequena axuda para desenvolver ese tempo que precisa de traballo alrededor de algunhas. Entón, todos estes espazos alternativos aos grandes núcleos de referencia, xunto a pequena escala e o que pode xerar a sociedade civil, porque podemos pensar en cousas que se cadra nunha planificación case espontánea, igual que nun momento hai digamos, hai un repregamento cara a un certo pesimismo, pois podemos pasar ao contrario, porque todos esos fenómenos son contagiosos, non? Evidentemente está sobrevoando a crise como ao marxe de planificacións e ao marxe de desechos está unha situación. Pero sí que compre loitar contra o minifundismo cultural, que cada quen faga dende a súa institución ou faga o seu labor, pero que todo reverta non tanto nunha declaración retórica de traballo en rede, senón que ese espazo que un ocupa e outro ocupa, esa dinámica pode axudar como nunha lógica de apoio mutuo á comunidade, non? O coleccionismo, non sei se pola mañá se falou algo, pero tamén é moi importante aí como se pode incidir na figura do coleccionista e en ese ecosistema que teña claramente ese papel non tan decisivo, non? As galerías, a estatística era arrepiante tamén, non? Agadic. Saiu as siglas de Agadic. O sea que estaríamos a falar do novo cinema e dunha política que falabas a mañá ás veces da industria, non só da industria, porque as características, polo que eu sei, que eu tampouco controlo moito así, tamén chegaron a guionistas, a directores, a xente que está traballando en proxectos creativos, non? Entón, se existe ese referente de industrias culturais potenciadas dende a institución, por que non pensar que como as becas era o MAC o que estaba aportando as becas esas ás residencias, falaba Mónica da residencia, pois as becas, pois antes sempre houbo algunha axuda a través de becas, algunha axuda tanto do Ministerio de Cultura Español como daqui eran becas moi modestas, é certo, pero algunha das obras que está nas coleccións públicas do museo procedían desa compensación pola beca recibida polos artistas novos, non? Desde logo, non sería lóxico pensar nun deseño de algo semellante ao Agadic aplicado ao eido das artes visuais. Entón, claro, a política pode ser unha axuda ou pode ser algo terrible, non? Eso estamos vendo, non? A política é eso, esa diferencia entre unha boa política, un bo político, que non teria por que notarse moito, non? Porque o que estamos vendo aquí, como iso que dicían da saúde, non? A saúde é o silencio dos órganos, non? Nos aquí o que estamos vendo que algúns órganos non funcionan, non? O sea que é un ambiente pouco saudável, non? A situación de... Entón, unha incidencia política groseira, zafia, evidentemente descompón calquer... Porque o escenario artístico que se precisa é sensibilidade. Sensibilidade, tempo, devagar, que as cousas e os proxectos tomen o seu pouso e non sempre coincide ca furia, digamos, das liortas electorais, co lexítimo, por outro lado, de limitación do campo de xogo entre os contendientes ideolóxicos, non? A cultura, a educación en sí, non, teria que estar por riba, lóxicamente, desas liortas, desas pequenas liortas, pero que son constantes, non? Porque se non facemos... E a prova, por exemplo, se votamos a vista atrás con relación á creación do marco, que foi unha proposta que lle fixéramos un grupo de artistas en Vigo na etapa de Carlos Príncipe, vemos que era o momento casi último, o momento derradeiro
de príncipe na súa vida política, e logo ven o PP, de seguido non, os seguintes anos xa corresponde o BNG, e todos apoyaron aquilo porque que é un investimento moi forte para a cidade, non? E logo tamén solicitouse, houve apoio europeo para un proxecto que se consideraba de cohesión importante, non? Nos aquí estamos falando de cohesión social, cultura, do imaginario colectivo, estamos falando dos creadores de imaxes, estamos falando dos espazos que son lugares de acougo do imaginario colectivo, e todo eso está contribuindo a un ben común e a construción dunha sociedade. Por iso, compre lanzar un SOS, pero con firmeza, e nunha xornada non dá tempo, evidentemente, a deseñar proxecto e tal, pero sí que é moi importante por parte do Consello esta xornada, como que pon un termómetro e ve así ao lonxe algunha pequena saída nun momento onde o único que recibimos todos estes anos foron lavazadas. Cando se fala da desfeita das caixas, pois compre ler o artigo de hai 2 días de Quintásio, o gran economista galego, que era o último presidente da CECA, e explica o que pasou aí, non? Un artigo de 2, 3 páxinas, onde di moi claramente o que pasou aí. Un deseño clarísimo da voracidade, digamos, económica para desfacer a banca pública que tiñamos, que era esa. Todo o retorno das caixas contribuía a fins sociais. E iso era un nicho de mercado potentísimo. E lo explica con certa elegancia, non dá nomes, fala do Banco de España tamén, dos partidos políticos que entraron aí, e fala das amnistías económicas aos partidos. E temos outro trasvasamento de cuartos, digamos, da xente cara... El fala con moita claridade nesa entrevista, non? Entón, de súpeto, nesta doctrina tamén do shock, temos que entender un día que desapareceron algo que formaba parte, digamos, das certezas como a Catedral de Santiago, vamos, o sea, que desas cousas que tes aí casi como esculturas, non? Pois ese paternalismo, esas figuras de protección económica e de todo tipo, que abranguían de festas, a xente bella, todo tipo de manifestacións culturais, iso de súpeto desaparece por influencia de, pues eso, dunha globalización ou dun capitalismo impetuoso, como di Manolo Rivas, non? Entón, aí temos estes espazos que deseñaba pola mañá Rozas, non? Do espazo público institucional, o espazo privado e o que chamaba acción colectiva, non? Simpatizo con esa idea. Pediría, nesa reinvención, pediría, pois eso, chuvia de ideas, non? E aí é un traballo, pois o traballo, como o traballo dos artistas, que normalmente é un traballo calado ao longo do tempo e que de cando en vez pois hai unha exposición, unha exhibición pública. Pero o certo, o que é importante é o traballo calado. E logo, outra cosa moi importante é o mantemento, non? Como se pode ser unha institución e deixar logo sin presuposto? Como se pode facer unha proposta como a das esculturas, pero logo non hai un patacón para limpeza ali e tal? O mantemento, se algún... Pois iso, o que está pasando, o que pasa na arte, cando pasa cun edificio público, que vemos que se se rompe un anaquiño xa non hai, porque non hai nin tan siquiera unha partida aí de mantemento, non? Esa actitude de protección, non? Que pola mañá tamén se falaba, non? De oído museolóxico, non? Porque casi unha das funcións de protección de se teñen unhas obras de determinados artistas, pois esos aí están nun espazo de seguro, non? Como dicía Aurelia pola mañá, non? O risco de burocratización é enorme, non? Enorme. Falamos de inxerencia política pode ser como unha man casi salvaxe, non? A burocratización é a definición, digamos, da falta de imaginación dunha sociedade, non? É a principal ameaza para a liberdade.
ese rizoma, digamos, do burocrático avanza case cara a unha esclerose, non? Entón xa realmente aí non nace nada, non é imposible desenvolver nada, non? Por eso hai que pedir que os museos, os espazos de arte contemporáneo teñan a meirande autonomía de xestión. Por suposto que si pertencen ao espazo público teñen que ter, lóxicamente, un encaixe no organigrama, digamos, estatal, non? Pero teñen que gozar da meirande autonomía de xestión, tal como teñen, por exemplo, o Reina Sofía en Madrid. As cifras, falábase de 89.000, casi 90.000 visitantes o ano no marco, cando pois as cifras son moi boas e poden mellorar, por suposto, claro. Poden mellorar en base a esa comunicación tan necesaria, non? Pero o central sería eso, pedir apoios económicos ás institucións para que poidan facer un traballo exemplar, non? Logo, cuestións como o Culturgal que mirábamos outro día en Pontevedra, esa vitalidade, pois eso, vemos que cada ano é como unha planta que ti a vas regando, vas botando de auga, e vai medrando, non? Con todos os defectos. Aí tamén hai un espazo dedicado a arte e hai unha visibilidade, digamos, do 40 millóns de euros representaba as caixas, anotei da interesante charla de Ramón por a mañá, non? 40 millóns de euros que desapareceron. Con relación ao, cando se fala de si Galicia precisa un museo estable con a colección, bueno, non é que precise, que Galicia, polo Estatuto de Autonomía, o Fondo Cultural, que eu agora non sei de memoria, porque non son moi aficionado a estas cousas, pero sí que é preciso que alguén que lle gusten eses temas que se meta máis a fondo, pois o propio Isaac Díaz Pardo sempre teimou con este asunto, non? Precisa dun espazo onde estean efectivamente a marxe xa das propostas que poden facer os centros, un espazo. Claro, cando se falaba, non sei, alguén a mañá da Cidade de Cultura, o problema da Cidade de Cultura é que non ten espazo. A Cidade de Cultura é como un mastodonte, pero realmente logo, a hora da verdade, non hai espazos, non? Que é un dos problemas, porque o Gallá fose un proxecto arquitectónico maravilloso, eu estaría encantado desa posibilidade, non? Entón, ese fondo cultural ten que, aos poucos, ten que formar parte, onde esas coleccións, o legado de Isaac Díaz Pardo, que aí temos tamén outra, nese escenario de loito, se queremos poñernos así tamén co fúnebre, non? Coa faciana fúnebre, pois esa mágoa, non? Por ver tamén como as derivas non só son, neste caso, Sargadelos representou sempre como un referente simbólico, non? E vemos tamén como esmorece, como non sabemos ben exactamente que pasa, as dificultades que hai. Con relación ás caixas, xuntanse, hai a fusión das dúas caixas, aquí está Rosario, que traballou moito neso, e logo, que pode pasar agora cos novos donos, digamos, que a Fundación Abanca, si retoman ese, pues, habería tal vez que exixirlle un retorno tamén no noso eido, ou ben outras empresas potentes de Galicia que tamén dis, bueno, como é posible que non haxe aí unha... Son empresas globais de algún xeito, deslocalizadas, polo tanto, e non teñen ese vínculo de proximidade, non? E, bueno, eu realmente non sei, podría falar máis, pero tal vez con esa mensaxe dun ecosistema vivo, sustentado nuns centros de arte na Coruña, Santiago, Vigo, e logo algo importante, sí que isto sí que está ben que non, que tamén xurdiu algo pola mañá, pero que ese espazo artístico galego-lusitano, e aquí hai xente que coñece mellor que a min esa
esa veciñanza, digamos, sería algo tamén como un obxectivo significativo, non? Como se pode potenciar esa realidade que vai da Fundación Serralves, doutras vilas, doutras propostas, doutros eventos que hai no norte de Portugal, e como pode establecerse aí un fluxo con relación ás artes visuais en Galicia, entre todos axudar a superar a precariedade cultural que estamos a vivir, e eles alá tamén seguro que tamén, non? Bueno, e pola miña parte de momento máis nada, moitas gracias. Non sei como está diseñado isto, si ven a mesa redonda xa agora ou hai un coloquio. Como? Bueno, pois perfecto. Si alguén quere algunha cuestión, quere plantear algunha cuestión, sí. Ángel, non? Hola. Mira, falando desto que dixeches ao final, de alguén tiña que solicitar de a banca, por exemplo, sí, o compromiso para continuar ca función que desempeñou antes respecto das artes. Non? Quen teria que facer eso? Alguén? Pero quen é alguén? Quen teria que facer eso? Eso por un lado. E tiña outra pregunta de antes, que era cando decías que se acadou un relativo éxito na loita respecto do marco despois de que se manifestara, un éxito que sería atribuible a opinión pública ou, digamos, a esfera civil a traveso de Marco así non. Pero eu pregunto, pero aí non piden galego, non piden inglés. Digo eu, que están 3 membros do Concello de Vigo para definir quen ten que ser o próximo director, non? E eu pergunto a mí mesmo, estando xa pregunta a ti, como é posible que ninguén fale do grave problema que supón que non se lle pida que falar galego nin inglés? A mí parece así como algo grave, non? Ou, por lo menos, se non é grave, que igual non é, pero que sería, por lo menos, para falar, para pensar, para non poñarse de perfil ao respecto desas cousas. Bueno, de momento eso. Sí, pois mira, con relación á primeira, eu, lóxicamente, eu participo, digamos, do estado, como todo o mundo aquí, de shock pola situación que, a verdad, é difícil, non? Pero en base un pouco ao diseño de pensar da suxestión, digamos, de pensar en positivo algúns plans, lóxicamente a banca, que sería o resultado a venda das dúas caixas xuntas, non? Nunha operación que, bueno, a que hai, non? A que houbo, non? E sí que parece lóxico que dende a administración, dende a sociedade, dende os interesados, digamos, pois, pero claro, evidentemente é unha banca privada, non? Quer dizer que a diferenza con relación á situación anterior, que o retorno xa formaba parte da lóxica das caixas de aforros, que durante décadas cumpriron esa función dun retorno a rendibilidade do rendimento voltaba, digamos, a xente con diferentes aportacións, non? Entón, quen teria que facer esa... Pois eu penso que é a opinión pública, evidentemente, pero do mesmo xeito que hubo unhas negociacións para a venda desas institucións cun patrimonio artístico, por outro lado, importante, cun patrimonio inmobiliario significativo, moi potente, non? Entón, si eso, pois os que fixeron esa, en este caso sería o representante da Xunta de Galicia, terían que transmitirlle, igual que transmitiron, por exemplo, a súa inquedanza, a súa preocupación con relación á colección derivada desa fusión, as colección que tiña Caixa Nova e máis Caixa Galicia, pois houbo, non sei se unha declaración institucional, non? Sí.
pouco vamos a ver. As dúas coleccións están declaradas BIC. A colección que tiña orixe de Caixa Nova é a colección de A Fundación e a colección que tiña orixe de Caixa Galicia é que a colección da banca. E esa é unha colección absolutamente privada como é a banca. É dicir, a banca é unha institución privada, é dicir, a fusión das caixas dá lugar a Nova Galicia Banco e o banco sale a venda e o compra o señor Escotet en unha subasta por 1.000 millóns de euros. É unha empresa privada. É dicir, outra cousa é que digamos, eles sigan un pouco mantendo unha certa política cultural, mantendo unha certa política cultural nos centros de moi baixo nivel, é dicir, non ten nada que ver co que se facía ni desde a Fundación Caixa Nova, ni despois, por suposto, desde a Fundación Caixa Galicia, non? Pero é unha empresa privada. Entón, aí, é dicir, desde o momento que é unha empresa privada e que a colección da banca é privada, é dicir, o dono é dono de poderla vender ou poderla non vender. O feito de ser BIC, o único que fai é un dereito, é dicir, de que a administración pública poida mercala no momento si sale a venda, non? Pero, claro, por suposto, por suposto. Sí. Exactamente. O BIC, o que digamos, o que protexe é a globalidade do conxunto da colección, non? Bueno, perdoa, era un pouco por alusión. Sí, pues, moitas grazas, Rosario, pola matización esa, non? Entón, claro, dende a administración, evidentemente, algo se lle pode decir, non? E logo está a opinión pública, están os propios clientes, neste caso, non? Que sería, no bello xogo da dialéctica, digamos, da responsabilidade social corporativa, sería ese famoso retorno de imaxe, onde no caso da banca, pues, falaban eso, da alma da sociedade, non? Non só son números, senón que tamén ten alma e reflite apoiando. Entón, eso que funcionou un tempo do patrocinio, do mecenado, pois eso é o que está agora tamén cambiando moito, non? Que teñen como uns intereses económico apurando hasta o extremo último, non? Con relación ao marco, eu pensaba facer como un análise do que foi o proceso do marco máis longo, pero pensei logo que podría ser como un pouco como pesado, non? Pero sí que eu o que quixen expresar antes é que é rechamante o que se conseguiu a mí parece bastante sorprendente, non? Non sei como conseguimos rexeitar todos en bloque e de algún xeito aí pasouse dunha... Eu participei tamén bastante en debates na prensa con artigos e o que te atopabas era unha posición por parte da alcaldía de que non precisaba. A resposta era, non, se isto non precisa director. Isto funciona ben así e Vigo aforra uns cuartos. Isto, literalmente, isto está na radio, estuve mesmo tamén en programas de radio, e logo non penso que fose só os artistas recitando esos que non. Aquí, isto vende moi lonxe. Quer dizer, eu teño aquí, por exemplo, o recorte de DIN ou cousas que eu fixen de... Isto, mira, a data da nube sobre o marco é o ano 2012. E no ano 2012, cando se había como unha situación un pouco abafante, non? Entón, evidentemente, aí contribuiu a plataforma que se creou no seu momento, moi activa, que fixeron centos de comunicados, pero o detonante ese expresivo, porque eu penso que é unha mensaxe simbólica que se mandou, e de... que a xente non entendía. Un grupo de artistas reciben unha oferta nunhas condicións boas e recitan eso porque non poden aceptalo tal como se plantexa, porque non hai dirección. Porque era unha situación anómala. Porque de aceptar esa oferta, si somos, aquí hai 18, Mónica Alonso, que Xoan Leo, Bosco Caride, Berta Cácamo, Mari Caramés, Tono Carbajo, Victoria Diel, Almudena Fernández Fariña, Fran Herbello, Din Matamoro, Chelo Matesanz, o meu nome, Manolo Paz, Pame Pereira, Isaac Pérez Vicente, Manuel Sendón, Rosa Úbeda, e non sei se aquí está Álvaro Negro, porque Álvaro Negro tiña no correo lixo, tiña a invitación, pero non se decatara. Entón, por eso se incorporou logo. Sabía non comezo que eran 16, 17. Bueno, o certo é que
esa posición de firmeza durante un ano, porque isto foi moitísimo tempo, e para moita xente foi, vamos, para mí personalmente moi desagradable, porque parecíame algo que nacera en Vigo como con moito esforzo, que ven sendo tamén a suma, se queres, de todas esas eses sustratos anteriores, non? Vigo sempre foi unha cidade onde as artes visuais tiveron unha forza pois significativa, non? Sempre houve un coleccionismo, as tertulias, están falando xa case da época pois, da República, onde Vigo tiña pois, un peso no eido visual, e logo, pois, nos anos 60 outra volta, nos 70, sempre nun escenario, se queremos, moi raquítico, non? Porque mesmo cando fixemos a Atlántica logo, cara ao ano 80, unha das demandas programáticas daquela sociedade que temos que facer era un museo de arte contemporánea, un centro de arte contemporánea para Galicia, non? Era unha das... E logo tamén esa teima que me recorda un pouco a situación de hoxe de buscar espazos que non son inicialmente espazos de arte contemporánea, pero sí que poden sí que se poden facer cousas, non? Con moi poucos recursos, eso tamén é certo, porque se agora soubéramos os recursos que había ou manifestáramos, digamos, o que había, non había realmente nin cuartos, nin recursos, sino simplemente era como unha sensación da necesidade de facer cousas, non? Entón, que sucede no ano 80? Pois a infraestructura sigue sendo moi... E nos 90, cando nace o CEGAC, e no 2000, 5 anos despois, cando se empeza a falar do proxecto Marco, e tarda eso ata o 2002, non? Entón, houve eses alicerces culturais de debate, de aficionados, igual que falamos antes de Luis Caruncho, pois teníamos que falar en Vigo a secada de Ángel Ilarri, que se en Pontevedra doutros, en Vitoria, Caetano Ezquerra, hai coleccionistas, hai aficionados que contribuyen a transmitir esa paixón pola arte, e logo podemos ter a sorte, chegado o caso, de conseguir algo que costa moitos cuartos e con moitísimo esforzo, claro, porque se agora falamos do que representa isto en términos económicos, é moitísimo, tanto CEGAC como Marco, como... O sea, non é sinxelo dar a idea, pero a idea podemos darla, claro, pero logo materializar eso precisa músculo político e logo potencialidade económica e un consenso, porque, claro, o importante é ese consenso do que falábamos antes. E agora a situación, evidentemente, precisa dun consenso de que os centros de arte contemporánea precisan cuartos, precisan equipamento, capital humano e, sobre todo, liberdade, por lo que teñen que ser entes o máis posible dentro da meirande. Esa sería un pouco a lógica. Pero con relación ao Marco, nin atribuyo a ese grupo de artistas o protagonismo, digamos, dos artistas que refugamos eso é indirecto. No sentido, non, coño, isto non podemos. Entón, tes que dicir as razóns polas que non podes aceptar eso, pero todos os sitios de 20 é casi un pleno, non? E agora, pois claro, agora hai a posibilidade esa de que non sei exactamente as bases como son, nin algo, pero non sei como as bases, nin como é o proceso, pero a lo menos é posible que siga o espazo dedicado á arte contemporánea reivindicado polos artistas no seu momento, no cerne da cidade, é posible que siga eso aí, non todas as ameazas de, bueno, esa deriva, unha expresión de Julio Verne, mostras de óptica, bueno, eu non sei, porque eu prácticamente non entrei ali desde entón. Desde as exposicións precisamente a de Mulleres do Silencio, alén do xénero, e a exposición de Ansel, pareceme que foron as últimas exposicións, que por outro lado marcan unha deriva, unha pigmentación interesante da proposta expositiva do anterior director, non? Digo, eu simpatizo, sinceramente, con que nos espacios de arte en Galicia que os artistas galegos tamén poidan estar presentes, non? Que, como decían pola mañá, foron escasos, non? Seoane, Mantecón... O que pasa que foron como feitas, sí, pero bueno, sí, pero foron moi interesantes e aparte tuveron moita repercusión, non? O que pasa que se excedeu a expresión de
de Pedro de Llano Fillo, pois unha acción de tese significativa, con unha proposta pois sin recursos económicos, sen catálogo. Hai algo máis absurdo, máis paradoxal que unha exposición de tese sen catálogo? Pois iso é o que pasou. Vamos, é o que está a pasar, que non hai recursos económicos, entón iso non... Temos que manter os centros, pero cun nivel de calidad, e logo apoiar e fortalecer no ecosistema este vivo todo ese urdido onde temos que colaborar todos, porque eu penso que pode haber cousas que nin tan siquiera imaginamos, non? Desde logo, unha delas é iso dos obradoiros dos artistas, a ver, esos fixos na Coruña, en moitos sitios, en Madrid faise, en Barcelona tamén. Parece necesario facer algo deso, ainda que os artistas moitas veces estamos máis tranquilos así, sin ter que, vamos, sin tanta exhibición pública, non, do noso espazo de traballo, non? Pero, vamos, eso é puntual, claro, é unha... Non sei se hai alguna outra cousa ou... Sí, brevemente, cun ánimo así un tanto polémico, e creo que está ben. Ti falas moi ben de o concepto de sociedade administrada de Adorno e Horkheimer, e curiosamente despois citas algo que non creo que teña que a súa posibilidade non a desprecio, pero certamente é un modelo de ese concepto de sociedade administrada no sentido de que completamente un exemplo de arte burocrática é ese concurso que fai o CEGAC de ensayos. Digo porque eu leí un pouco e amigos que estaban tentados de presentarse, de pronto miraron un texto que, vamos, que era unha historia increíblemente complexa. Lógicamente, hai unha boa vontade de apoiar unha serie de cousas, pero as formas son as que fallan. Nese sentido, habería que preguntarse de que, evidentemente, cando estamos a falar aquí, e cando digo isto, estou xa remitindo de que este mismo debate que levamos facendo desde o ano 90. Aí, non? Eu penso que aquel do CEGAC, en Vigo se fixo un sobre artes, espacios para as artes en Vigo, que fixo maravillosamente o alcalde en aquela época Príncipe, que él mismo establecía as conclusións e moderaba todo. Despois foi os debates sobre o marco, e antes do marco, ti máis eu participamos aquí nun debate do Consello que, por certo, non se publicou, como non se publicaron os debates sobre o marco. Entón, eu penso que, evidentemente, non se pode desligar a cultura, que xa sabemos que é unha esfera separada, do contexto onde se dá. E, precisamente, penso que estamos sempre xogando dentro desa caixiña que é a cultura, sin ter en conta ese outro contexto. E con isto enlazo co do marco. O do marco realmente foi basicamente un problema político, nin de museos nin de nada. Foi a arrogancia de un político que de pronto decide o que lle dá gana. E pode decidir iso porque outro político do seu mesmo partido, no ano 2000, tendo a oportunidade de facer unhos bons estatutos, un padroado que non fora simplemente de xente que pon diñeiro, non como se entende un padroado, é dicir, equilibrado, representativo, etcétera, etcétera, non o fai. Non o fai. E entón, ora, cando está pasando isto que está pasando no marco, é dicir, eu penso que solamente ten unha resposta, pero como xa estamos tan habituados a que os políticos digan unha cousa, despois se desdigan, non pasa nada. Isto está facendo o mismo. Primeiro di que non hai concurso e ora di que hai. E todos nos quedamos tan tranquilos, porque eleximos sempre o mal menor, que se di. Claro, o mal menor é o de sempre. E eu penso que o de sempre sería, o de sempre é que creo que nunca se estableceu un debate para mirar as fallas que houve en todos estes debates que levamos facendo durante certo tempo. Cando alguén pola mañá falaba de autocrítica, que por certo tamén o dicen os políticos e os periodistas, sobre todo, son os dous grupos, estaría ben que non fixéramos autocrítica, que cambiáramos chip, por así decirlo. En vez de facer un debate así, vamos a facer, por que non, un debate sobre as fallas que hubo no, como ti dis, o ecosistema galego das artes. Sería interesante. Nos tuvemos unha conversa
na Facultade de Belas Artes en Pontevedra, en donde nos juntamos unha serie de xente intentando facer ou iniciar ese debate, que, de alguna forma, ver por que fallan as cousas. Mais que buscar solucións. Isto de buscar solucións, como decía Ferrosio, é algo sospeitoso, porque sempre se encontran. O importante sería ver en que fallamos, por moito que sea o pasado. E creo que é importante, porque eso o ten feito xente, é dicir, non son políticos. Os políticos contan con asesores e con institucións. Bueno, o deixo aí. Era con ánimo polémico. Moi ben, pero bueno, son ideas moi boas tamén para o debate, porque penso que agora temos que comenzar xa co debate, ou sea que algunhas das ideas que expresa Isaac Pérez Vicente agora, pois podemos retomalas aquí, porque xa é a hora do debate, non? Sí.